Mellor blog de moda. Finalistas. Paula Deiros Secrets. pauladeiros.com. O blog Paula Deiros Secrets é un espazo onde se reflicten todas as súas afeccións: moda, fotografía, decoración, manualidades, cine, pero o que máis chama a atención é a parte na que amosa os seus looks con paisaxes galegas e sempre acompañados dunha recomendación musical. O seu blog recibiu diferentes recoñecementos e é representante e embaixadora de marcas a nivel nacional e internacional, sempre tratando de dar a coñecer Galicia onde vai. Blog Eladiz. eladizcompostela.wordpress.com. Eladiz abriu a súa tenda en marzo de 2011 e dende entón tivo claro a necesidade de ter presenza nas redes sociais. Quixo demostrar que a moda non está rifada nin coa idade, nin cos quilos, nin con ningún dos estereotipos que impoñen as grandes marcas. A idea foi democratizar a moda. Decidiron pedir axuda ás súas clientas, que de forma voluntaria ceden a súa imaxe e construen a imaxe de marca. Co tempo incorporaron tamén o sector masculino. Recibiron ata agora 130.000 visitas e ademais teñen presenza en Twitter, Facebook, Pinterest e Google+. Siempre hai algo que ponerse. Siemprehayalgoqueponerse.com. A Bitácora de Paula Deiros é un blog de moda e tendencias. Nel amosa os seus looks, os eventos na súa cidade e arredores e tamén o street style galego. Segundo a autora, o seu blog foi destacado en revistas, prensa, televisión, radio, tanto pola parte de moda como pola sección de inspiracións e de cine. Representante e embaixadora de marcas a nivel nacional e internacional, sempre trata de dar a coñecer Galicia alá onde vai e nas súas redes sociais.